Martín, estou farto de moitas cousas, xa o sei, xa o dixen varias veces. Non me mires así, que te estou vendo. Teño unha lista, vou na soltar e non me va a volver a escoitar en todo o ano, pero vou no dicir. Estou farto de ser de provincias, porque sei que aos de provincias, como se suele decir, pódesenos confinar moito máis facilmente, porque que marda, se vas a estar fodendo nunha cabra, ou se vas a estar, eu que sei, facendo nun prado, que te confinen, porque non aportas nada a esta sociedade, señor de Ourense, que merda. Estou farto de que nos poñan sempre mirando cara a Madrid. Despois din que hai madrileñofobia, pero normal, señor, que de verdade que estou farto de mirar noticias e Madrid, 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 Aragón, Madrid, Madrid. E despois hai xente que inda di por Twitter que non se entera, sendo madrileño, do que pasa en Madrid. Como non te vas a enterar se miras a calquer lado, a unha folla, a un prospecto e di Madrid está confinado. Estou farto tamén da xente irresponsable. De nada serve rastrexadores, de nada serve a restricción de reunións a 6, de nada serve pensar que este é un curso normal, porque a xente pasa todo isto polo forro, e un rastrexador chama a alguén que debería estar confinado e o tipo está no luchando hasta aí tomando un café. Que merda todo isto. Estou farto tamén da xente que se cree inmune e fai plan tras plan tras plan. Que facemos hoxe? Que facemos mañá? Quedo con este, quedo con outro, quedo non sei que. Mira, eu, claro, teño 23 anos, se collera o COVID, tería amplas posibilidades de pasalo, pero, señora, non quero coller o COVID. Non me apetece a min estar enfermo por calquera razón. Así que non sei os demais, pero eu quedo na casa, mellor. E tamén, por último, estou farto de que se lle dea a visibilidade que ten a ultradereita. Eu quero pa min, Martín, a visibilidade que se lle dá a Vox. Para min e para ti. Porque hai que recriminarlle a Fran da Lobeira Today que no seu 50 canles máis destacadas do YouTube non puxo, cando nos mencionou a nós, un clip de Parola. Martín está moi afectado por isto. E bueno, xa que xa soltei a lista, xa que estou ahora máis tranquilo, podedesme dicir, Iván, esta sección estuvo moi frouxa, pero tú sabes o que estuvemos onte preparando este programa, todo isto que ves aquí, que se fai en directo. Onte botamos 4 horas para marchar á cama dicindo, me cago na cona. Hoxe saiu, está lo vendo. Así que disfrútalo porque vamos cun novo capítulo do noso programa preferido, que é De Parola. Si sacáis uno, patáis con nosotros. Yo soy el alcalde. ¿Cómo te apellidas? Jacome, sí. Ah, muy bien. O sea, para trabajar en la Diputación es tan importante estar preparado como tener amigos en el PP. Más bien lo segundo que lo primero. Vamos a contratar a orquesta e que vayan tomar un pinche. Tú flipas, nena, tú flipas. ¡Te teño que decir! Ai, que relax, Martín, que por fin estamos grabando. Que tal? Mira, unha maravela, é unha maravela. E complicacións, que complicacións? Isto, bueno, rodado, meu, rodado. Oxalá temos que fundar unha asociación de asesoramento para youtubers gallegos. Sí. Más que nada porque creo que despois de facer este programa en directo así, xa estamos capacitados para asesorar a quen sexa sobre o que sexa. É verdade, sí, está feo que digamos nós, pero sí, é certo. A ver, Martín, vamos car noticias, que traes tú? A ver, noticias interesantes e chuliñas, a verdade, que traemos, foi unha semana divertidísima, tan divertida que nós, dende o noso gran reino galego, aceptamos todas as restriccións. Mira, se hai que apretar máis o cinto, apretas, pero, por favor, non lle chamar toquiño de queda, porque, non, por favor, eso non. Eso que dixo Feijóo? Efectivamente. Referente. Vou eu ca Carmiñas antes de que sigamos cas bromas, porque Portugal introduce nos seus orzamentos o AVE Lisboa-Vigo unha década despois. Señores, Portugal sabe o que fai. Sí ou non, Martín? Sempre. Mira, eu son medio portugués e mira que ves algo. Portugal, verdad, referente total. Dalle aí.
Efectivamente. Volvendo co tema da COVID, porque nos encanta, a verdade que, bueno, xa que nadie falamos nós. Que se veu facendo esta semana? Pois multitude de proviñas a centos e miles de universitarios que mostran cousas que veremos despois, pero que non sorprenden a nadie. O sorpresa ningunha. Os premios Martín Codax da música galega entregaron os seus galardóns denunciando a precariedade do sector. Novidades, ningunha tampouco. Entre os galardoados están Guadi Galego e Xavier Díaz, entre outra moita xente que podedes descubrir. Mira, como van moitísimas noticias e ainda non falamos do noso fenómeno alcalde, pois xa se traio eu, porque nesta situación está pensando alguén nos nenos, non está pensando ninguén nos nenos. Bueno, como sempre, como sempre. Xa está. Quen pensa nos nenos? Gonzalito. Gonzalo Giacomos. Xa veremos que andar gallando, pero Pensou nos es mi nenos. alcalde. Bueno, pois a última miña, falando de nenos, as escolas rurais un modelo educativo que gaña atractivo no medio da pandemia. Wow. Xa que- Escolas rurais, sí, por favor, sí. Dime. Xa que, bueno, rematar as noticias, vamos poñer o gran título de... Pero non me cortes a última, que é a máis importante, por adiante, favor, adiante. que me queda unha, claro. Dio, que vamos a ver, dio. que Amancio vai facer unha puta serie de Amancio, pois que todos os galegos, que decimos, todos xuntos. Toma 200.000 euros para ti, disfruta, para que os aproveites e fagas unha superproducción. Esa tremenda por favor. seriaza para Amancio Ortega. É que Ahora sí, ahora pon a barallada, porque é o que merece. Xa están nas nosas pantallas a barallada. está barallada. Sí. Pois antes de que lle demos un repaso a esas noticias, por favor, eu quero mandar un abrazo enorme. A quen? Desde aquí, que é un abrazo que vai cara a noia, a David Perol, por favor. Quérote moitísimo, eres auténticamente un ser de luz. Pero Eres un puto ser de luz. Que non se entere Non do que estaba dando estamos conta. falando do rapá que multaron por comer putísimos pistachos, que é unha das maiores injusticias vividas neste 2020. Por eso sí que hai que manifestarse, non por outras merdas. Pero por eso sí. É que, pois, un grupo de peña pagaron a multa e ainda por riba vai ter un puto ano de pistachos gratis. De pistaquios gratuitos. O que merece. Pois o xa puto está, rapá. pois xa está. E merecía abrir esta barallada. Bueno, moi ben. É que dime literalmente cal foi a noticia do señor Fake Ho. Pois a noticia é esa. A noticia é que, sí, mira, nos aceptamos todas as medidas e que nos o que queirades, pero vamos a ver, toque de queda no, porque queda feo. O sea que Feijóo acepta o toque de queda coa condición de que non se lle chame toque de queda. Coa condición de que se lle chame, pois eu que sei. o que queirades, pero toque de queda. Feijóo acepta apalizar maricallos, pero que non se lle chame homofobia. No, Feijóo o que quere é sair todos os fines de semana por se ata o cu de sustancias estupefacientes, pero drogadito eu, non me chamedes drogadito, non por favor, que soy chiquito e lloro. Feijóo acepta nacionalizar os medios de produción, pero que non se lle chame comunismo. Por favor, vos lo pido. Que non estamos nesas. Ahora, joder, hai que falar... Faced o que queirades, pero despois os nomes xa os poño eu. As cousas non as chamedes polo seu nombre porque non me gusta. Eufemismos, non? O rei do eufemismo podería ser. Tirando do eufemismo, que sempre entra bastante ben, a verdade que sí. A ver, entón, que temos por aquí nestas noticias? Por exemplo... Que tes? No. Primeiro, as prioridades hai que polas. E hai que empezar por o noso alcalde. Sempre. O noso alcalde, é que claro, todo o mundo decía, bueno, xa non vai haber ningún tipo de nin desfile, nin cabalgata, no Nadal, estaba toda a xente tristona, notabas un ambiente tristón. Sí. Estaba tristón. No, Pero de que verdad. pasa? Pero xa saiu o referente, dixo, idea propia, e que fai unha gracia, porque recalcando, tío, idea propia, de cosecha propia. Pero cal non A é? todos Das os- que fai el, cal non é súa? Pregunto. A todos, é que ata as ideas que non son súas, en algún momento estuveron na súa cabeza, o que pasa que algún dixo, vale, é miña, pero son todas as Sí. súas. Todo puto menor da cidade de Ourense de, non sei, de 12 anos ou así, pois mira, vai vir o puto Baltasar, vai timbrar na túa porta e vai che dar uns chuches. Vas a disfrutar. Baltasar pintado, quero decir, aquí non queremos xente negra.
O puto Jaco me vai facer 2-3. O puto Jaco me fai 2-3. Jácome... O puto Michael Jackson. No. Michael Jackson no Simpson, que vai cos Vai ser cinco, a reconciliación e van estar Miguel Caride, Ojea e Jácome. Van estar os tres de Reis Magos. Ojalá. Eso que vai a Despois, ocurrir. A segunda parte que, non sei, vai por nalgún sitio da cidade, pois os Reis Magos e con unha citiña previa, pois pódense decir, veña, chaval, ánimo. Poden ver as súas majestades, Eso mira. Vamos que... Caese má lagrimiña con ese xesto. do Nadal anterior a este son todo melloras, podíamoslo dicir incluso. É que do Nadal pasado, obviamente, eso podes ir por. Entón, Non lle é difícil, de verdad. entón non era moi difícil. Pero, oye, está ben, oye. É un meritazo. É un meritazo. O meu superalcalde, un abrazo, hombre. Que non podemos abrazarnos, pero pronto. Estaba falando que tamén isto de que Portugal introduce nos seus orzamentos o AVE Lisboa a Vigo unha década despois, que o primeiro que vin era do Porto a Vigo. Sempre houve un tren, pero non é un AVE, non é alta velocidade. De feito, creo que son 2 horas e 40 minutos por aí, non teño claro, non o fixen esa viaxe nunca. Sí, máis cerca das 3 horas que outra cosa. Bueno, Sí. pois a cousa é que ten carallo, a mes falaba creo que o presidente, o primer ministro, Antonio Costa, outro día, que dicía que a súa prioridade era Lisboa a Vigo porque de Madrid a Madrid xa iban en avión. O sea, se a Madrid xa iban en avión, que carallos vai importar? Os trenes para as cousas que son útiles, que é conectar Galicia a Portugal. Xa con Madrid xa iremos en avión, iremos en taxi ou iremos de peregrinación a capital española. Non me tocar o carallo, que importante. E aparte disso tamén falando do ave estatal español do noso country, abriuse un novo tramo que reduce creo que media hora por aí. Eu digo que é unha locura porque sei que aínda morreu xente facéndose ave, porque perforar montañas Ainda morreu xente. Non Sí, claro, é broma, No, xa, a ver, xa, nós, porque somos uns irrespetuosos de merda, pero si a broma non é ningunha, claro. Non, en absoluto. De feito, estaba dicindo que, claro, tú furar as montañas que tens que furar para chegar a Ourense, de alguna forma o tens que facer, e eu creo que é un risco tremendo. Tamén a máquina vino nun documental, non sei se fora neste programa da Galega que, como se chama, Desmontando Galicia. Pois fixeran un de Pontevedra, de moitas cidades, e tamén de como se construiu parte da construción do AVE a Galicia. Nunha das infografías, dos gráficos estaban moi ben feitos, sacaban o maquinón, que era como unha lamprea, pero unha lamprea... Era como el facedor de túneles. Un facedor de túneles, pois unha lamprea que se metía na montaña, claro, iba papando de todo e botado por atrás, como unha lamprea, como un verme. Sí, un taladro tamaño altar, sí. Sí, efectivamente. Claro, dun risco de moito cuidado. O caso é que, claro, eu non coñezo o terreo de Lisboa a Porto Vigo, é unha cousa máis costeira, supoño que non haberá un terreo tan accidentado, pero bueno, non sei, non teño nin idea. Non temos o aquel, no norte sí que é tirando a montañoso. Pero bueno. Que se encargan os portugueses por ahora. Eso, que se apañen. Esos inferiores paletos. Que máis tes por aí? A ver, coméntame. Pois teño que... Estamos demonizados. ¿Ah, sí? Os universitarios estamos demonizados. Sí, somos... temos a culpa do virus, temos a culpa de todas as crises, da burbulla inmobiliaria, temos a culpa de todo. Sí. E que se está descubrindo estes días cos test todos que ten mandado a Xunta tamén dun día para outro, mira, toma, tes isto aquí e faino rápido porque a verdade é que caducan. Eso iba a decir. E non queres que se estropeen, verdad? Porque a culpa vai ser túa. Claro. Que de feito salir a non fora o alcalde de Barbadás. Que sí, que se estaba denunciando que das farmacias estaban a caducar. Mira, non me fagades isto, coño. Un día para outro, un día para outro esta mierda non hai días que faga nada. Bueno, pero es que se están facendo que está dando... Cales son os resultados? Pois os resultados que sí, que hai universitarios imbéciles. Que hai xente que se xunta de forma que non se debería xuntar, que son totalmente subnormales, sí, son subnormales de todo, sí. Sí, vale, pero, sí. Pero
en liñas xerais, estás vendo que de estudantes irresponsables e demos, pois non. A verdade que non. Mira, no meu caso, na facultade de Historia, non sei cantos fomos facer a prova, pois negativos 0. Negativos 0. Negativos 0. Negativos 0. Positivos, ¿no? Xa está dicindo negativo 0. Todo COVID, toda a clase. Positivo. Estamos todo o mundo na merda. No, ningún puto positivo. E así, pois, como en todos os lados. Sí que houve algún en Santiago, penso que en algunha residencia. Penso que era Santiago, sí, pero bueno, nas residencias, bueno, O sea que non, sí, bueno, as residencias tamén é un tema máis complicado. Xa non é só pola juerga que tú poidas montar, sino polo feito de vivir tanta xente nun... Claro, sí. Pero vamos, que en liñas xerais, pois, un aplauso para vos. Para vos estudantes, está ben. Que moi ben, por ser responsables. Estou moi orgulloso de vos e a seguir así. A seguir así, meus. E a seguir así. Grandes. Fenómenos. Bueno, pois tamén falaba dos premios Martín Codas de Música Galega. Claro, isto le estaba dicindo... que falo desto? Non teño moito que falar porque xa de recomendación xa temos feito e de ver quen son os premiados e se tes algún pequeno proxecto en gallego, pois presento. Pero eu quería dicir esta pequena iniciativa que eu lle comentei a Sorga outro día que eu quería facer, tú lembraste? A ver, ilumíname. Eu non me lembro de nada. Non sei que comín hoxe a mediodía. En Twitter, que é a red social onde que nós frecuentamos e onde máis hai un momento galego grande, unha comunidade grande, que eu creo que o Gale Twitter é cada vez máis grande, ainda que se o ves comparado ca competencia... O Twitter Extremadura, pois sí, o Twitter Extremadura está é moi superior ao noso, pero non pasa nada. A cousa é, claro que nos gustaría que o Gale Twitter fose máis grande, pero eu creo que é unha comunidade bastante considerable. E creo xeitosa. Que hai xente que, claro... creo que hai moita xente que lle encantaría establecer unha conversa, unha pequena relación con xente que... Non, xente afín. Xente afín é que polas barreiras dese Twitter por non se din, oye, meu, encántame o que faz, que non sei que, intercambio de caralladas, non? Non quero molestar, non tal... E vai pensar que son un pouco... pouco... Claro que sí, molesta. Molesta. E de feito, vámolo facer ao noso favor. Sí ou non? Eso é. Nós unha puta vez máis de salvadores. Non está feo que digamos nós, pero sí. Pero é que é verdad. Vimos aquí, somos os Moisés deste mundo de Twitter galego. Sí. E a cousa é, neste clip que vai ir para Twitter, quero que o retuitedes dicindo eu estaría un rato hashtag de parola con. E queda moi feo dicirlo así. É que con cancelo e todo, Con cancelo, con sí. cancel, isto é... De parola con, utilizai ese cancelo e decide, pois eu estaría de parola con... Pois co Obradoiro do Val. Perfecto. Sí ou non? Pensei que ibas a decir algo así en plan, por non me tomar por culo. No, estaba con Obradoiro do Val, con Olaxón Mario, con quen sexa. Con Baiuca, que me gusta moito. Con Baiuca tamén, con... A pandereta é o que fai. Con quen que irades, ca rapaz esta que fai SMR tamén, ou a de Nuber baixo ti, hai un montón de xente. Se tú te apetece falarlle a alguén, pos, eu estaría de parola con pos a quen che dé a gaña. E a ver se xurde algunha relación sexoafectiva. Non, unha relación profesional de colaboración. Este de parola con vai ser o mítico de tío, hacemos unha colabo. Pois vai ser un de parola con. Pois sí, un de parola con. Así que veña, interactúen pois que tendendo pontes coa humanidade, que isto é un maravilla. Isto é un pifostio. Eu non sei ainda porque non estamos cobrando por isto, de verdade. Home, bueno, porque temos que facer o Patreon, pero eso xa cando teñamos unha comunidade que nos estea disposta a darnos 50 euros ao mes. No, eu cobrando da Gadic. Da Gadic directamente. Cobrando do gordo. Hostia, mira, non o fixen aposta, sinceramente, non o fixen aposta. Pero é que, madre mía, por favor. Bueno, Mertin. Que o noso papá... No, hai que comentarlo, digo un pouquiño. No, di, sí. Hai que comentar que o noso papá, por favor, o Salvador de Galicia, que o tío facía batas e mira onde está o tío. Que va? Como? Que van facer unha serie sobre ti?
Espera. Espera, Gadic, que aí vai. Toma 240.000 euros, hombre, que me encanta. E non sei, a min a verdade que ponme triste. Hostia. Ponme triste, porque sabe Dios cantos proxectos haberá aí que non teñen como leválos a cabo, e o mellor que non, o mellor non, é que non lle farían falta nin 240.000 euros, o mellor darlle 5.000 e valenlle ben. Non sei tú como ves, pero a min me pone triste. Non, totalmente de acordo. E non só outros proxectos máis pequenos, son outras series de outro tipo de... Claro, sí, falo a nivel pequeno, Que se porque lle son un dá- populista de merda, pero tamén a produtoras de algo máis de tal, pues sí, dar cartos con máis sentido, porque eso non E sei. ademais é que a verdade é que non teño nin idea quen a promoveu, que produtora o fai, se a promoveu a galega. Esa era a miña pregunta, se non sabes, pois xa está. Iba che preguntar se sabías. No, pois non teño ni idea, non me Non metí. teño ni puta idea tampouco. Para a próxima xa, Bueno. xa facemos unha disección e criticamos a gusto. Non, Sí, é unha, bueno, é unha, é xa unha, nos- é unha burrada. A máis non sei nin onde se vai emitir, que supoño será na TVG, pero 200.000 para unha sola... 240.000. A TVG? Non sei. A TVG pareceríame extraño. Eso vai para Amazon Prime, polo menos. Para Prime Video, ou para saber Dios onde. Bueno, Que ainda por riba teñas que pagar para vela. Ainda por riba, nin que a xunta se digna a decirlle a Amazon, oye, os galegos deixes pasar, que a vexan. Bueno, nin eso. Eu que sei. Bueno, todo mal. Si queres pasamos Unha vez máis, a túa todo sección. Damos A miña sección, 21 vale, sí, minutos. podemos Si, pasar. si nos vedes un pouco perdidos, é que tampouco este formato estamos ahora mesmo aquí un pouco a todo. A ver. Pero que o decimos sempre, temos que deixar de... Sí, di. Sí, no, temos que deixar... Temos que deixar Eu levo... de queixarnos por todo. Bueno, vamos a ver, Martín. Claro, no, temos que normalizalo. Pois mira, eu levo 23 anos vivindo con retardo. Pois mira, hasta ahora ainda teño máis retardo aínda. É que a vida cando parece que te estás acostumbrando, pois síguete sorprendendo. Sí, te sorprendendo. Pero sí. No, se hai sorte, Agora, claro, ahora montamos todo este pifoste, pero si joder, todo apuntaba a que esta semana que ven iban a relaxar un pouco o tema a menos de A ver, non de poder salir dos concellos, pero non sei, eu creo que non sei que método igual lo alongan máis, por, xa que se vai decretar o estado de alarma, non sei que pasará. Pero bueno, hai que vir con elas, polo menos- as restriccións. polo menos pouco a pouco en Ourense parece que imos un poquinho. Sí, Imos tirando a mellor. Pouco a Ahora pouco, mesmo polo estamos moi igualados co resto das áreas sanitarias, por exemplo, Vigo, creo que Ferrol, bueno, non teño o gráfico, que por exemplo, xa que estamos aquí, recomendamos o semáforo COVID, que ten moitos seguidores, é un periodista, un periodista que se chama en Twitter é @lípido, creo, se non me equivoco. Se non, despois porémolo no Twitter ben. E ten, aparte de compartir os datos e explicarlos en Twitter, en Telegram ten unha canle na que todos os días pois colga un PDF moi completo interpretando os datos que dá o Sergas, con gráficos bastante claros e con cifras onde poder ver cantas altas, cantas, bueno, datos a porrón. Ben masticado. No, ben está masticado. claro, ben masticado. Se entende perfectamente. Que polo que sexa non o dan na TVG, non o dan tampouco nas teles nacionais porque non eso, que somos de provincias. Pero bueno, se o queres ver, xa o recomendaremos nós, poremos no Twitter e poremos o enlace para que vayades. Efectivamente. Xa que nos confinan, pois a ver por qué e ver os datos. É como vai a marimba. Efectivamente, pois vamos, Martín, co a túa sección, Pois vamos. que non se chama de outra maneira que ti saberás por que ou non, non? Vamos a ver. Bueno, pois isto é unha maravilla. É que isto é un despliegue que ademais o eu non escoitar nin escoito a música, así que eu supoño que estará ben feito. Non escoitas esa Digamos. música agora, bueno, pues... Ti pensas que... No, a verdade que non escoitei pa nada. Ti dirías que foi unha labor ben feita, Eu non? creo que estuvo ben, a verdad que sí. Pois entón pa diante. Pa adiante, Martín, Vamos a ver, que me tes que traio contar? hoxe? Sí. Que traio hoxe? Bueno, pois eu traio un camiño pasado. Un camiño pasado que outro día estaba eu en clases
atendendo moitísimo, estaba super atento en clases e dixen, vamos a ver, teño que ir pensando seccións de merda, e dixen, vamos a ver, usamos moito Twitter, hai formas, no Twitter web non, porque a verdade é que está super mal optimizado e vai como puto cu, pero sí que hai moitísimas páxinas que podes metes o teu nick e tes os teus tweets todos. E que fixo Martín Sorga? Pois foi os putos inicios destes dous camando. De nós dous. E que imos fer? Pois un pequeno camiño e comentar estas tonterías. Hostia. Que ademais no meu caso, vamos a ver que carallo. Está cagado, tío, está cagado, tío, está cagado. No, tranquilo, non fa falta cagarse porque hai sorpresa. No meu caso, dame moita rabia. Eu non sei cando abrixes Twitter ti, eu foi no 2011, mediados de 2011 ou así. Non sei a data, verdad. O que traio aquí, no meu caso, é entre 2011 e 2012, que daba un troto Twitter, que era dos de Twitter on e Twitter off. Vou apañar cogomelos, Twitter off, marchei, me fui, en merdas así. Pero o que me dá moitísima rabia, que é o que quería comentar. Eu, no meu caso, son galego falante de toda a vida. Sí. Non é que sexa nin neofalante, nin, teño un podcast en galego, teño que aparentar saber falar galego. Non, eu, personalmente, de toda a vida, que a miña familia criéme en galego toda a vida, con todo o mundo falo en galego, con moitísimos amigos falo en galego, con outros falo en castelán, non teño problema en falar en castelán, pero tamén podolles falar, os que me falan en castelán podolles falar en gallego, non teño problema ningún. Pero estes tweets todos son en castelán. Sí, a min seguro que en min biches o mismo. E non entendo, porque eu en ningún momento, nin cando medía 1,60 m e era a cousa máis achuchable do mundo, e hablaba así. Eu nunca tive presente ese prexuizo de, a ver, son da cidade de Ourense, non vou falar en galego porque a xente vai pensar que son de Xinzo ou que son de Celanova, sabes? Eu nunca tuve esa tontería metida na cabeza. Eu falei galego sempre, sin ningún tipo de problema. Pois é unha reflexión que non leva a ningún lado, pero non entendo o feito de por que estas normalidades, que, bueno, en contido é, a ver, un rapaz de 13 anos non lle vas pedir moito, pero é que non entendo, dame moita rabia. Bueno, pero bueno, pois conta. Eu, é que é unha maravilla. Mira, o primeiro que teño, que penso que é o meu primeiro tweet, que é do 25 de agosto de 2011, é un tweet que é verdade que non entendo nada. Tuiteo. Aquel Martín di pabellón. Pabellón? Poño tal cual pabellón. E abro e pecho interrogación. Pabellón? Que te pasa? Que problema tiñas? É que non entendo nada. Eso, no, escoita, eso que nos preguntamos nós este brao cando fomos a preguntar ao pabellón si estaba aberto o gimnasio. E non estaba aberto, estaba en obras. Pois Martín Sorga nese momento puxo pabellón. Además foi en agosto tamén. Foi un hostia, no futuro pabellón, pero pabellón vai estar cerrado porque está en reforma. Pabellón si ou non, Martín? A ver se me podes axudar. Outro día, a min, pois eu de toda a vida, xa ver, era unha mañá fría de novembro. Eu xa gusta má chuvia, sí, pero en grandes cantidades tampouco, non? Que lle pasaba esta mañá a Martín? Pois apeteceu tuitear: hola, Olita, a levantarse en un día de lluvia, todo reflexivo. Hola, Olita. E despois o que che dicía, pois o de Twitter on Twitter off, pois minutos máis tarde, a clases xao, con X xao, a clase xao a todos. Xao meu, veña, ata logo. Off. Marchei. Off, o sea, off tamén é cando vas a clases. Off, si, cancelo off. Non, cando deixo Twitter. Off. Cando deixo Twitter é off. Hai que avisar, iso é interesante. Para que ademais o 3 de novembro, que nos días estes dous vou nos retuitear, por favor, aquí. Que se van facer 9 anos desto. Despois, tiña momentos que non sei, eran momentos un pouco nasty, me parece a mí, porque este rapaz de 3 anos, porque o tío, mira, un día, non sei se foi o mismo día, onde está? Non foi o mismo día. Aquí podes atopar un si me buscas me encuentras e moitos puntos suspensivos que non sei este malote que coño lle pasaba na cabeza. Eso normal, si me buscas, eso solo decía, yo que sé, me lo decías a mí. Si me buscas me encuentras. Si me buscas me encuentrasme. E despois outro que eu cando linkas e me con malas ideas, jeje. Este é moi Pedro Sánchez. Es moi Pedro Sánchez.
con malas ideas. A casita que hace frío, pois A efectivamente. verdade é que... E despois un Ser día, malos. Un día Martín Sorga descubriu o que é a vida, que é unha constante fluctuación de formas de ver a vida e de pensamentos. Non sei que me pasou aquel día. Martín, se me estás escoitando, Martín do pasado, quero te moito. Porque puña, por que a mí? En outro tuit pensaba unha cosa, pero ahora pienso outra totalmente distinta. Pois mira, cambiando de opinión. Martín coñeceu o cambio de opinión, que non fai daño a nadie. No, está claro. É moi boa na vida. Este faime moitísima gracia, porque é un... moitas as, é un emoji de... que sueño, punto. Oi, examen é un bocexo, sí, non? Vale. Examen de mates, espero que salga bien. 23 de xaneiro de 2012. E teño un spoiler que che facer, Martín, porque seguramente na ESO un examen de matemáticas non che iba a sair ben. Non salió ben. Estaba aí o señor José, noso profesor, que estaba dicindo... Estaba sexando no Twitter e dixo, no, Martín, no. Salga bien. No, a verdade, son as 7 da mañá e xa sei que non... Xa te vin onte, no reforzo... Martín, pois, un humor super gracioso, no? Porque os vascos son xente dura, todos son durísimos, todos parten noces co cu. Seguro. Pois, eu daquela vía moito hormiguero, como era un rapaz moi inteligente, pois vía hormiguero tamén. La hija del hombre de negro se va a llamar Gorka. E eu, debía estar na miña casa, digo, vou tuitear isto, vou vivir do conto. Gorka, que maravilla. Pero Gorka é un nome de home, non? Xa, pero que me vas? Gorka, vasco, Gorka, jajaja, que gracioso. Moi ben. Despois un super aleatorio que non entendo por qué, porque en 2012 Neymar, o xogador, estaba en Brasil aínda. E o que eu puxen... Previsor, non? A ver. Porque non sei. Neymar, você estás... Como? Neymar, você estáse a rir de Europa. Non é. Todo enfadado, verdad? Non sei se era un partido de seleccións ou que coño estaba pasando. Tú non eras... Non é que non falases galego, sino que tú eras un reintegrata nese tempo. Por eso falabas aí... Eu era un payaso. E co siguiente chío ímolo confirmar. Vos estás a rir de Europa, non é? Claro que sí. Que puto cabrón. É Neymar. Pois, co tonto que son, pois aquí ves daquelas era un Martín que como persona, bueno, en algúns momentos tiña as súas actitudes un pouco imbéciles. Un pouco de fillo de puta, podemos decir de fillo de puta, pero que é o que máis que preocupaba a Martín daquelas? Ojo, amárrate amárrate as forellas. Porque Cancelo, estamos falando do 20 de outubro de 2011. Cancelo agureta. Que comezo cun que pena o que é con K. Que pena. Que pena agureta? No. Son dous. Cancelo agureta. Vale. E agora ven o que... Ahora amarraidevos que é o que vou dicir eu. Que pena. Un país en el que é con K tamén, se podrá vivir sin temer al manana. Que non poño mañana, sin temer al manana. Porque a Martín Sorga de 2011 o que máis temía era salir da casa e que lle puxeron unha pota bomba debaixo do autobús do colegio. Era o que máis temía. Martín xa sabía que a Resistencia Galega estaba aí. Xa sabía, xa tiña na mente. Como persona tiña unhas actitudes de mierda, pero me alegro que esos cabrones de ETA se vayan a tomar por culo. Porque está moi mal eso que hacen. E teño un último. Martín Sorga lendo o periódico as mañas dicindo, joder, outro atentado de ETA, outro máis un socialista, joder. Que cabróns. E teño o último que, bueno, é tremendo, é o mellor, diría que é o mellor. É en 2 actos. E o primeiro acto di algo así. Qué bonito es cagar en el váter de mi puta casa. Ese é o primeiro acto. E o segundo, non lle quito a razón. Una confianza mutua fraguada durante más de 20 años. Nos ha costado, amigo, pero lo hemos conseguido. Bueno. E por que digo 20 anos? Porque isto é de outubro de 2018, é de Iván. Porque... iso é meu? Bueno, sí. Hostia, pensaba que era... Porque... A ver. Aí está un pequeno plot twist. Por que? A putada. Vou explicar. De ti non teño. Os vellos. Os vellos. Por que? Porque cando pensei a sección, botei un vistazo a ver se podía ter chicha. E digo, vale, na miña ten chicha, verdad? Eras gilipollas, Martín. E cando fun a túa,
digo, mira, ata aquí tamén podo tirar. Porque Iván, bueno, ten o seu... Non era tan imbécil, pero ten a súa gracia tamén. Ajá. Que pasa? Que, pois, fai uns días, cando a fixen, o teu anterior usuario daquela non estaba collido. Entón, por eso puden ver pois, as túas catacumbas. Pero neste período, que sei, foi unha semana, pois non vai No, un puto escoítame unha cousa, pero eso dá igual, Dime. porque eu no tempo de facer as estudios non tiña o usuario que tiña. Eu cambiei moitas veces de usuario. Pois non entendo como vai o asunto. Porque Eu non te acordo, o primeiro foi Uchu, non te escucho. Sí, de feito, claro, o meu usuario non foi así sempre, pero en Martín Sorga sálenme todos, No meu no, de Iván Iglesias sí. e no teu no. No de Iván Iglesias sí, no. Pois xa mirarei. Busquei no anterior e pois houve aí un yugoslavo que se creou o Twitter Pois e eu- bueno, non me jodas, si non que me, rabia me dá. si non me equivoco, non me fixo outra conta en ningún momento. Eu creo que é a mesma. Pero bueno, que pena. Pois, E tes algún máis destes... Saíme mal. No, destes teus, pois era o que máis gracia me fixo. Despois tiñas cousas de Operación Triunfo que non me interesan, Sí, do cousas PT. normales. Pero Sí, sí. eu cando cheguei a este de... Coño, mira que poesía lle recita o cagar. Eso debe ser un día que volvín de siendo 2018 de Madrid, Outubro. cheguei a casa, caguei e dixen, hostia, este dixen, meu hostia, coño. váter. Sí, señor, así dá gusto. E así o puxen, Pois sí, efectivamente. pois sí. Pois aí de buscar, porque tamén me interesa a min ver os primeiros. Eu sei que o meu primeiro era super feliz. Espera, que me falta un Adiante, adiante. que me deixei, que é meu, non é teu. Ajá. 7 de novembro de 2012 a hacer galego. A hacer, Porque a min gustaba moitísimo facer os deberes, a hacer galego. a hacer galego. E mira, por lo menos non gallego, diga a hacer galego. A hacer galego. A hacer galego El con nuestro mi galego. amigo Surso. A hacer galego. Eso que dir do castelán, eu é verdad que meus pais sí que eran dos que cometían o erro de falar en castelán ao fillo. Eu empecé a falar galego pola miña conta, sabendo galego, porque meu pai sempre falou, miña nai tamén fala galego, aunque fala menos, pero meu pai sempre falou galego, pero comigo, e con miña irmá sobre todo, falaron de pequeno castelán. E entre a miña boa, que por sorte vivía cerca dela, e eu mesmo que, por exemplo, a altura de cuarto ou quinto de primaria, eu decidín por mí mesmo a falar galego, e empecé a falar galego. Que despois esas cousas van fluctuando, depende do entorno que teñas na ESO, con os amigos, non sei que, non se ve tanto, é máis complicado. Sí. Pero tamén pasaba eso, das redes sociais, que carai, vou falar eu galego nas redes sociais, que non van pensar que son... Non é que tuvera na cabeza, pero O sea, pasaba. indirectamente, sí, pero claro, é o que me fastidia a min, pois eu non, a min sudábame, eu Creo que falo galego toda a vida, pois falo galego, pero que non entendo, Xa. porque Alguén que que máis pensaba xudou... que me iba a levar con José Mota ou algo, digo, para que me entenda José Mota ou Iker Casillas. De feito, tamén cando facíamos quecaque, unha cousa que nunca teredes que ver, a maioría era en castelán, e o que era en galego era a paletadas. Tirábamos de humor un poquito... Sí, eso sí, que non ten sentido ningún porque, bueno, Ben podía ser que en sí. galego. Non sei que iba a decir... xente por sorte cambia. Que, por certo, non sei, o noso compañeiro Marcos, acordaste del? Eu creo que me axudou un pouco nese sentido porque Marcos sempre falou galego, e incluso cando subía vídeos falaba galego en todo, con total normalidade. Que é o ideal que debería ser nos nenos e na xente que se expresa en galego, Sí. pois, si quere, joder, despois podes facer cosas en castelán, joder, non pasa nada. Pero se tú falar galego habitualmente, que vai pasar? Porque tú escribas no Twitter en galego, en castelán, o no que queiras, pero no que che resulta normal. Que ese é o problema. Que a xente que fala galego non lle resulta normal falar galego nas redes. E xa bastantes son os que falan castelán, que non van falar galego nunca, que os que falen galego o falen. Pero bueno. Pois sí. Ata aquí a tua sección, Martín. La reflexión, sí. Chegou, verdad, chegou 38 de minutos, así que vamos a de medar recomendar cera. Cantos? 38? 38 minutos. Tío, espero que ven. Mira, isto como se este grabando de maravilla e que salto máis restriccións. Mira, non digo que vou fer. Non digo, vou a Valenza, a túa casa, non digo que vou fer, pero... Por veña, vamos a ver. Vamos ahora mesmo co franquismo galego, que non é outra cosa que a sección na que impoñemos o galego, claro, as recomendacións para que consumades galego, como debe ser. Veña, vamos alá. Non me digo.
Bueno, Martín, acaba de Pois pasar sí, unha amigo tontería Iván. que xa, por isto non vou cancelar o couso, porque estaba posto un título anterior, estaba o teu de ti saberás ou non sei que, e quiteino, pero bueno. Que marda, xa basta. Xa basta de... E o meu rótulo, quitáchelo, pois xaxes... Sí, Mira, da igual. dictadura de lo políticamente algún correcto. E se algún ten algún problema, digo a miña dirección e que me veña a dicir. Efectivamente. Bueno, Martín, Amenazando. que recomendas tú? Hoxe volves a empezar ti. Empezo eu, que a min encántame empezar, a verdad. Veña. E traio vos outro podcast Así? que se une ao noso mundillo e que está xenial e que está creando un conxunto, un universo deste formato en galego que, mira, ti, que agora mesmo estás nos escoitando a nós. Así. Ti o do noso ointe, non? O noso ointe, efectivamente. Ou a nosa ointe. Que nos estás escoitando a nós, pero non o sabes. Se non escoitas podcast en galego é porque non queres. Porque a día de hoxe a lista é bastante interesante e cada vez máis. E traio o Café Derby 21. Non sei se o coñeces. Sí, xa vi. Debe ter como un mes ou menos, a verdad. Non sei con exactitude. É da revista Luces, Pero- se non me equivoco, non? Da revista Luces. Mais ou menos, pois, igual empezaron este mes. Sí, Ou sí, a sí. finais do anterior. Pero vamos, que é noviño. É fresco. Da revista Luces, da man de Carmen, Nico e Adrián, que son tres rapaces xornalistas, xa vedes, tedes un podcast con criterio, non? Basado nos seus estudios de como facer Sí. radio, non como nós, sí, que se buscades criterio e donde deles, mira que van bebendo, se buscades cousas de xeito fora de aquí, no, é broma, pero joder, como periodistas, oye, algo podrán aportar que non aportamos nós, e non ten ningún tipo de problema. É outro menú diferente, non? Poderíamos dicir. Claro, outro menú, e que escoites a un, non quer decir que non deixes de escoitar a nós, por favor, non fagas, escoitenos a nós tamén, por favor, gracias. Efectivamente. Pois debaten sobre distintos temas da actualidade con invitados tamén. Ata o día de hoxe levan subidos 3 programas, se non me equivoco moitísimo, con El Barroquista, Xacobe Pato ou Berta Dávila, que eu escoiteinos e a min gústame. Así que Sí. aí queda, un podcast máis, veña, tomade. Escoitar. Moi ben. Moi ben. E agora Me vou eu. recomendas ti, Iván? Pois eu vou recomendar agora, non sei se recomendar unha ou dúas canles de YouTube, porque estou hoxe que o boto por fora. Pollo. Pois primeiro vou a recomendar a Anxo Sánchez. Non sei se sabes quen é Anxo Sánchez. De primeira, non. Pois é un home, un rapaz, un tipo que se dedica ao desenvolvemento de páxinas web ou De páxinas web, vale, entón sí que sei. Sabes entón quen sí é? sei, sí. Sí. Supoño que será enxeñeiro informático, non teño idea, a verdade, a súa formación académica, pero actualmente está levando a cabo unha canle de YouTube na que ensina como manexarse con ferramentas como WordPress, como facerte cun servidor, cun dominio para a túa páxina web, etcétera, etcétera, etcétera. Son ferramentas útiles, por exemplo, para quen quere facer un negocio online ou para moitísimas cousas, para facerte tamén unha páxina para ti mesmo online. E aparte de todo eso, en base WordPress fixo non é un servidor, é unha como se fora o Blogger. Fala.gal, que é unha páxina na que podes crear a túa propia páxina e está basada en WordPress, creada por el, e o entorno é completamente en galego. Si queres que saber máis, que te explique el millor que a min, pero creo que está facendo un contido moi interesante, moi ben feito, con boa calidade, que sempre se agradece, porque a cada vez hai máis xente que máis crea, tamén os de youtubeiros están tendo máis éxito que nunca, hai máis candidaturas que nunca, pero claro, hai que ir mellorando a calidad pouco a pouco, a veces non é fácil, pero neste caso, por exemplo, Anxo fai vídeos de boa calidad, creo que paga a pena para que lle interese tamén o segundo, que cada vez é máis común interesarse por facer unha páxina web, para facer calquer cousa na web. E a outra canle é Naturiza, que é unha canle dun rapaz que fala de temas de ciencia, máis de medio ambiente, dunha gran variedade de temas sobre a natureza e como nos influimos nela. E aparte disso ten unha imaxe moi chula, que iso tamén é interesante, chama De Primeiras, e está facendo tamén vídeos moi interesantes. Así que
aparte destes dous, podedes ir á lista que se presentou a youtubeiros, aos 50 canles recomendadas por Fran da Lobeira Today, e seguir a xente e ver que vos gusta. Porque o que non recomenda YouTube ou Google, temos que recomendalo nós. Entón, pois aquí estamos. A eses dous que me gustan especialmente e a todo o que querades. O que? Pois sí. A mí, é que nós, xa, que o traballo que non fai Google tamén xo facemos nós, a mí, non pasa nada. Efectivamente. Eso estamos. A panacea do podcast somos nós. Bueno, xa basta de tirarnos Efectivamente. flowers. Levamos 45 minutos. Hai que quererse. Hai que quererse. Hai que quererse. Bueno, Martín, ven. A ver se saiu Moi ben. Se Fran. saiu ben é Isto que o está isto é unha dervendo. maravilla. Efectivamente. Ben tirado, sí. Ben Que tirado. espero que estén vendo tamén. Eu Espero tamén que o estén vendo espero. porque se sumamos en total son Dende as casi unha 5, non? xornada é casi unha puta xornada de traballo entre os 2 días. Me cago en... Porque isto o día de hoxe é a terceira proba. Xa fixemos unha primeira. Sí, efectivamente. Que non me, vamos, que levamos máis dunha xornada de traballo para hacer que por favor, Dade por cariño a favor, este programa. Sí, Compartideo, no, dalle me gusta. ademais, Non nos solemos decir. Hoxe puxen a cinta Martín, xa estrenei. Puxáchela. Sí, vale, así maravilla. que se xa o vistes, os que non o vistes, dígovolo. Recomendade este podcast se vos gusta, dalle me gusta, seguídonos en Twitter que de _parola e no Twitter poderedes ver todos os sitios onde nos podes escoitar, as tonterías que facemos e ao fin e ao cabo seguir as caralladas que levamos a cabo. Eso mesmo, os nosos movimentos, que son super interesantes. Vale, Martín, pois faise noite, así que ímonos marchar. Nada máis. Sí, a verdade, foi unha boa tarde tamén. Pois ata aquí o capítulo de Parola de hoxe e agardamos... Que cuidado. Que? É o cuarto desta tempada Sí. e en total Isto 21, programa non? número 20. É o 20 este. Non conto os mellores momentos, porque eso non é un programa, pero xa somos 20 añeros, que Moi me gusta ben, a bravo. min. Solo tardamos 2 Moitísimas anos en facer 20 programas, Moitísimas felicidades, Iván. Veña, Que te lo mereces, guapo, hombre. guapísimo. Vémonos no vindeiro programa de Parola Veña. e que vaya ben.